pon todo na Thermofix e así preparan un gris entre 40 e 60 isto cheira que alimenta. Que boas estas croquetas. Pode pasarme a receita? Preguntoulle unha señora descarada e faladora. Está mala de chaveta, non sexa unha indiscreta, é unha fórmula secreta, debe darme a enhoraboa. Agora, pero quería facerllos a miña neta, que colleu unha rebecha e anda choromicando tirada sobre a moqueta. As neniñas caprichosas regálallos e un par. Léveme ata onde está, a ver se a podo axudar. Cando chegou onde a moza, colleu a agulla de dal, un cacho de fío dental e conseguiu toda a boca. Nos vos contara unha cousa. Ademais de cociñeira, tamén era costureira, de nenas mexeriqueiras. Deixoche estas dúas croquetas para cando caian nos puntos, dixolle Enriqueta a nena, e así rematou o asunto.